amoriñas das cibreiras que eu lle daba ao meu amor. Toxo, non follas novas, ramallo de toxos e silvasos, irtas como as miñas penas, feras como a miña. É unha mostra da vexetación, das plantas, das especies vexetais que aparecen na literatura de Rosalía de Castro. Unhas láminas, como vedes, fermosísimas, con uns textos que nos contextualizan, ¿no?, o significado destas especies na obra de Rosalía. Compaxina tres elementos, ¿no?, vinculados, claro, a Rosalía de Castro. O labor filolóxico, de buscar os textos nos que aparecen as plantas, as flores, as árboles en Rosalía Castro. Por outro lado, o labor botánico, toda científica, profesora Rosa de Santiago, que coñece, non? E distingue o que son unhas plantas de outras. E despois o traballo de unha persoa experta en imaxe e fotografía que nos brindou unhas fotografías e creou unhas reproduccións extraordinarias.